Local, Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e eh, señores, imos ca información de novo na radio na Televisión de Cerceda. Hoxe benres día 10, imos a falarlles xes desde de mayo imos a falarce da carrera de mañán, das 11 das vías, esa carrera solidaria, que terá lugar mañana e que vai a ser con moita afluencia. De iso falaremos como tamén de que xa son máis de 600 os anotados para a festa da terceira edade. Falaremos do certamen fotográfico do Día das Letras Galegas, que xa se poden inscribir. Falaremos dos campamentos deportivos da Diputación, tamén está aberto plazo. Recordaremos cal é a situación de, en este caso da pediatría en Cerceda, que todo indica que vai a mellorar sustancialmente. Falaremos da festa dos socios de veciños polo rural, que será tamén esta fin de semana, e dos premiados do Día do Libro. Lembramos as festas do Espíritu Santo na Silva a próxima fin de semana, esta non, a seguinte fin de semana, e logo as festas de encrobas que tamén serán o daza 8 e daza 9, eses días, daza 7, e daza 9. Tambén falaremos da terceira edición da carreira con obstáculos Pose Don Reis, tamén multitudinaria, e dos cursiños de natación. Nos deportes repasaremos o calendario deportivo desta fin de semana, xa de mañán e de pasado mañán, e pecharemos co tempo, donde para o sábado e para o domingo o tempo vai a ser de novo anticiclónico con alternancia de nubes e claros. Pois mañán sábado chegou o día para que se celebre a segunda edición dos 11 das vías. Se trata de unha carreira solidaria que mañán sábado se vai a celebrar na antigua estación de tren como punto de partida a antigua estación de tren Queixas Cerceda e que agora é un albergue rehabilitado e tamén xa cafetería. Pois esta carreira solidaria aos 11 das vías pretende dar a coñecer a vía verde que enlaza o noso concello con Oroso a través do antigo trazado do tren, e que máis adiante o vai a facer coa cidade de Santiago e incluso con Culleredo, sendo así a vía verde máis longa de Galicia. Como decíamos, ten como centro de actividades a antigua estación de tren Queixas Cerceda, que agora actualmente xa leva funcionando máis dun ano como alger, albergue turístico e ademais agora xa como cafetería. Ten ademais un componente solidario esta carreira, que é a favor da Asociación Española de Loita contra o Cancro. A día de hoxe, E xa está pechada. As inscripción son 635 os anotados, 182 inscritos para a carreira de adultos de 11 km, 160 para nenos que vaiden de junior ata máis pequenos e 300 persoas para andaina eh as mañán às 5 menos cuarto comenzará a carreira dos máis xóvenes e a partir das 6 será a carreira de adultos e às 6:20 a andaina, entrega de trofeos, será ás 7 menos ás 8 cuarto. Está organizado polo albergue, pola Atlética Silva e polo concello de Cerceda. Agora falamos da festa da terceira edade, da festa social da terceira edade, que será o sábado día da Zaoito, pero que hoxe venres é o último día para anotarse, ainda que poda haber xente de a última hora rezagada, hoxe é o último día para anotarse. E decirlle que a mitad da mañan de hoxe eran 603, 603 as persoas anotadas para disfrutar da festa da terceira edade que será o sábado da Zaoito de Maio na Polideportiva de Limeisa, no Piñeiro, a partir das dúas da tarde con un gran xantar donde haberá tamén música e sorpresas. Insistimos que hoxe é o último día para anotarse e que a día de hoxe son 603 os veciños maiores de 65 ou de 60 se están xubilados que van a disfrutar desta festa social o sábado día 8. 18 8 de maio. Cambiamos de tema. Está aberto o plazo para participar no Certamen Fotográfico das Letras Galegas. O Concello de Cerceda organiza o cuarto Certamen Fotográfico con motivo da Semana das Letras Galegas, que será a próxima semana, donde o venres daza 7 de maio e o propio día festivo das Letras Galegas. Está dedicada a Luisa Villalán. E Villalba, mellor dito. En este caso, un certamen de fotografía das letras galegas que eh, vai a, der, a ter como sempre unha lectura entre a natureza e, eh, eh, en este caso, eh, a, eh, que van da man entre a natureza e a lectura. O que se pretende neste día das letras galegas, insistimos, de Luisa Villalba, da que falaremos tamén nos próximos días, é un certamen fotográfico no que poden participar todas as persoas empadroadas no Concello de Cerceda. Estas fotografías deben de verse de xeito claro e aí debe verse o libro que se está a leer, que sexa en lingua galega e o espacio no que se atopa estea situado dentro do Concello. Que nos sigan a través da televisión poden ver a gañadora, a última fotografía a gañadora do último certamen. A imaxen debe ir acompañada dos datos persoais da persoa que aparece na fotografía a persoa que achegue a fotografía debe ser maior de edade, ten que ter un título a fotografía e unha frase que resuma o motivo da elección dese libro e do lugar e ten que achegar a fotografía o correo electrónico cultura arroba punto es, e o prazo remataría o mércores 22 deste de mes de maio ás dúas da tarde. O premio para gañador será de un libro electrónico. Lembren, polo tanto, que están a tempo de participar neste bonito certamen fotográfico comemorativo das letras galegas que será o día 17 de maio na, dedicado a Luisa Villalba e é un certamen de fotografía donde ten que ir de man a lectura e a natureza, un lugar de cerceda con un libro en galego. Esa é a temática da fotografía. E nos imos a outro tema, os campamentos deportivos da Diputación, que tamén son demandados, e que abriu o plazo esta semana para inscribirse. Ata o día 28 deste de mes de maio hai de plazo para inscribirse nos campamentos deportivos da Diputación que no Concello de Cerceda este ano lle corresponden 4 plazas para a terceira quenda, que irá do 7 ou 12 de xullo. As inscripcións hai que facelas no Concello de Cerceda no registro na planta baixa de 9 a 2. Vai dirixido a rapazada entre 9 e 14 anos e un amplo programa de actividades deportivas e culturais, como todos os anos, deportes náuticos, actividades aire libre, xornadas de praia, actividades no centro, visitas culturais, etc. Eh, en, se visitarán centros de interese cultural na provincia da Coruña. O prezo deste campamento é de 85 euros, que incluye todo durante toda esa semana. A sede do campamento será no Instituto Rosalía Mera da Coruña. Para anotarse, para inscribirse, lembren no Concello de Cerceda, na planta baixa ou por sede electrónica. Dende principios desta semana ou da semana pasada estábamos pendentes da situación da pediatría, porque o área de pediatría de noso concello en Cerceda está sendo unha cuestión que preocupa aos veciños, especialmente as nais e os pais de Cerceda que denuncian a situación pola que pasa a pediatría no Centro Médico de Cerceda que se viu agravada incluso con un servicio de tan só un día e, ademais, variando ese día. En Cerceda hai 486 nenos en edade pediátrica, dos cais 28 están no seu primeiro ano de vida. Decirlle que a, o pasado lunes, dende a xerencia dos Sergas, Comunicaron que durante o mes de maio a pediatría do Centro Médico de Cerceda, o que resta deste mes de maio, se vai a cubrir con mínimo de tres días por semana e incluso alguna semana podría estar totalmente coberta. Dende o Concello nos informan que tamén trasladou os Sergas que para o vindeiro mes xa de xuño se vai a estabilizar na área a unha persoa, algo que non se fixo antes debido á escaseza de candidatos, se valerá un pediatra xa a partir do vindeiro mes. Mais actividades, mañán sábado, terá lugar a festa dos socios de Veciños Polo Rural. A Asociación Veciños Polo Rural organiza a súa festa dos socios mañán sábado, día 11, ás dúas da tarde, con un xantar na Polideportiva da Silva. Terá como menú entrantes, paella, pan, bebidas e postres. En este caso, xa rematou o plazo para poder inscribirse e anotarse mañán sábado terá lugar esa celebración da Asociación Veciños Pol Rural que organiza a súa festa dos socios mañán sábado día 11 a partir das 2 da tarde na Polideportiva da Silva. Falamos do día do libro que xa tivo lugar e tuvo un certamen literario donde xa coñecemos esta semana os premiados. Antonte, no Salón de Plenos do Concello, tivo lugar a entrega dos premios polo concurso literario Contanos un Conto, que o Concello organiza a través da Concellalía de Cultura dirigido aos máis xóvenes. O vencedor na categoría infantil, os máis, a máis pequenos, a gañadora foi Carmen La Fuente Casás, con un cómic con catro viñetas sobre animais, xogos e estrelas. Na segunda categoría, Dimas Bello, Pena, era o que vencía co seu relato unha mascota extraviada e que remataba con un final feliz no parque acuático. Na terceira categoría, Antón La Fuente Casás gañaba co seu relato de ciencia ficción e do espacio. E por último, Leo Rodríguez Bermúdez era o mellor relato que trataba na súa categoría da ESO, que trataba do sono de un neno de xogar no fútbol no Deportivo da Coruña. No acto estiveron, ademais, dos familiares, a Concelleira de Cultura, Cristina Capelán, e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Agora lles falamos de festas, porque A fin de semana que ven, esta non, sino a seguinte, terá lugar unhas longas festas do Espíritu Santo na Silva. Cinco días de festas do Espíritu Santo na Silva que comenzarán o xoves de azaseis con unha gran verbena coas orquestas Unión y Fuerza e París de Noia. Logo, venres de hai verbena con disco móvil Impacto, eco DJ Sonic e a orquesta Olympus día festivo, día daza sete. E o sábado daza oito, sesión Bermú, co dúo Dilema e Verbena con disco móvil Impacto e DJ Bermúdez e o grupo Origen. E o domingo daza nove, pasa rúas coa os atrevidos, misa grande as doce con procesión, e na sesión Bermú e na Verbena a cargo da orquesta Atenas. E por último, o lunes día 20, hai misa a unha, E un xantar popular no campo da feira con sesión bermú a cargo do trío Alborada. O xantar será a base de empanada, pulpo, churrasco, misto, postre e café coa pulpeira Luís Guerra. O precio de 36 euros e nenos de 6 a 11 anos da Zasete. Os tickets poden retirarlos nos establecementos colaboradores da Silva ata o próximo xoves da Zaseis. Pero hai máis festas esa fin de semana, coinciden tamén as festas de Encrobas, as festas na honra virxen da peregrina de Santa Lucía de Encrobas, que serán os días daza Zasete, da Zaoito e da Zanove, tres días de festas en Encrobas. O Benres festivo, día daza hai unha gran verbena, as dece e media da noite, co orquesta Los Satélites, e tamén estará Disco Móvil Impacto e o DJ Bermúdez. O sábado hai misa unha e media na honra virxen da peregrina e na sesión Bermú estará zona cero, que se encargará tamén as e media da noite da verbena. E por último domingo hai misa dúas da tarde na honra Santa Lucía e sesión Bermú, co dúo Matices. Este mes tamén a finais terá lugar outra proba deportiva de moita expectación en moitos participantes. A terceira edición da carreira de obstáculos pose don Reis de Cerceda, xa situada entre o mellor do panorama nacional. O clube local de Cerceda, OCR Cerceda, que dirixe Álvaro Sánchez, xa está en plena organización, ou mellor dito, xa incluso facendo e preparando os obstáculos dende xa fai prácticamente un mes. Unha proba deportiva que consiste nunha proba, unha carreira de obstáculos que terá lugar o 25 de maio, no aquapar de Cerceda en as súas inmediacións. Superan os 880 anotados. Todo un récord destacando que o ano pasado xa fuera un récord chegando 700 este ano 880 anotados anotados. Hai varias categorías, e eh, decirles que na primeira categoría que tomará a saída xa ás 3 da tarde, categoría élite, hai moita xente confirmada. En concreto, na primeira categoría van a participar o redor de 180 deportistas. Na primeira categoría, que é a de élite, despois a máis numerosa é o resto de categorías, especialmente a de amateurs. Hai aletas do mellor ciño, os mellores de España, prácticamente os mellores de Europa, incluso fora de Europa. Veñerán, virán de Portugal, de Dinamarca, de Bélxica, de Sudáfrica ou de Alemania. Falamos dos cursiños de natación, porque rematan este 31 de maio, hai que debarse, darse de baixa antes de que rematen estes cursiños, pero o plazo está aberto agora ata o próximo día 30, eh, está aberto o plazo, mellor dito, ata o próximo día 15, é dicir, ata mediados da semana que ven, está aberto o plazo para renovar a plaza nos cursillos aqueles que mantenhan o día e a hora para a próxima temporada 2024-2025. Logo, a partir do 16 e ata o 31 deste mes de maio, se abre o plazo para solicitar nova plaza ou para cambiar de día e de hora. Despois, o no mes de xuño, será a inscripción da plaza definitiva no registro do Concello. Calquera caso, ali mismo, na recepción da piscina daránlle máis información. Xa pasamos os deportes donde repasamos os partidos desta fin de semana, xa nas últimas Na recta final de moitas competicións comenzamos pola terceira categoría Galicia donde temos catro representantes quedan dúas xornadas e aínda está por decidir quenes son os que van a ascender entre eles están loitando o Atlético Cercedense e o Queixas partidos clave para eles esta fin de semana o domingo xoga o Atlético Cercedense en Curtis Curtis Atlético Cercedense. O domingo ás 4 menos cuarto da tarde no campo novo de Curtis. Partido clave para o Atlético Cercedense, dependen deles para lograr o ascenso, están segundos clasificados e xogan este domingo. Depende deles para conseguir o ascenso. Quedan dous partidos para rematar a liga. Pola súa parte o Queixas tamén xoga fóra da casa. Está empatado a puntos co Atlético Cercedensa aínda que ten o Galaverás en contra. O partido é mesía Queixas, o partido de o domingo ás 4 da tarde en Santar. Partidos importantes. Pola súa parte o San Martiño tentando de mellorar postos na clasificación, reciben a casa o Aranga, que tamén está metido na loita polo ascenso. O Aranga, o partido o domingo ás 12 do mediodía no campo do Roxo. E o Rodís, que tamén pretende ascender postos na clasificación, reciben a casa o Vila de Ordes. O partido de mañán sábado, ás 4 da tarde no campo das Tinaxas en Encrobas. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenis xa remataron a liga pendentes da Copa, igual que os cadetes, mentras que os infantís xogan en Santirso. Santirso C, Atlético Cercedense Infantil. O partido é mañán sábado, ás 11 da mañán, no campo do Monte. Mentras que os máis pequenos, os Alevín xogan na casa. Atlético Cercedense Alevín, Betanzos B. O partido é o sábado, mañán sábado, ás 12 de mediodía, no roxo. Os Benxamins descansan, xa rematando a liga, e os Prebenxamins xogan na casa. Atlético Cercedense Prebenxamín, Betanzos. Ese é o partido mañán sábado ás 11 da mañán no roxo. En canto ao fútbol de veteranos xacos maiores na segunda división de veteranos tamén rematando a liga, o Cerceda de veteranos recibe na casa o Almeiras. O partido é mañán sábado ás 6 da tarde no campo de Orellán, no mesón do vento. Na terceira división de veteranos xa rematou a liga o San Martiño e o Rodís, mantendo o San Martiño a categoría igual que o Rodís, e no pádel, na liga de galega de pádel, hai un pádel pista 7, pádel cerceda masculino mañan sábado ás 4:30 en Carballo e o domingo en A Coruña ASM adelante cerceda pádel femenino ás 6 da tarde. E xa rematamos co tempo. Mañán sábado Galicia vai a continuar na influencia das altas presións, ou igual que o domingo, de cara ao lunxa xa verá cambio de tempo. Para mañán teremos eh, a inestabilidade atmosférica, pero máis nas provincias de Lugo e de Orense. Así comenzaremos mañán os, os teus prácticamente despexados. A partir do mediodía podense formar nubes de evolución, pero que o, no, no caso de, da Coruña, especialmente de Cerceda, non traerá precipitación. Si haberá alternancia de nubes e claros, pode haber bretemas nas costas, na provincia da Coruña, e as temperaturas sufrirán un lixeiro descenso. O vento vai a sopar frouxo de componente norte. Pois pues, co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Eh, saúdos dende a radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís e na redacción a queñes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.